A tranquilidade habitual de Triñáns, unha aldea da parroquia boirense de Abanqueiro, veuse esta mañá alterada, nada máis coñecerse a tráxica morte de Carmen Dieste, coñecida no lugar como Carmucha, de 66 anos de idade. O seu corpo foi atopado no interior da súa casa, ao parecer con varias coiteladas. Foi o propio presunto autor do crime, un veciño da localidade, con iniciais SVP, de 38 anos, o que alertou ao 112 de todo o acontecido. Ata o lugar desprazáronse varias patrullas da Garda Civil, que localizaron no exterior da casa a este individuo, que portaba unha mochila. No rexistro da bolsa os axentes atoparon unha camisa chea de sangue e un coitelo, polo que procederon á súa detención. Ninguén en Triñáns se pode explicar as razóns que puideron levar a alguén a matar a Carmen. Tratábase dunha veciña moi coñecida no lugar, pois durante anos rexentou un pequeno ultramarinos. Sí, tiña unha tienda, mas agora non tiña, pero tuve unha tienda xa, moi grande agora. Bueno, o chaval, eu tamén xa hai tempo que o conoso, que anda que o vexo, é dicir, non o conoso, vexo que anda por aquí, e sei fillo de quen é. A nai conoso, o pai xa hai moito que morreu. Todo o mundo quedou sorprendido, ninguén esperaba isto, dun veciño. Fontes do propio Instituto Armado descartaron que se tratase dun crimen pasional. Todo apunta a un posible axuste de contas como causa máis probable da morte.